exemplo, coas enfermas e enfermos de hepatite. Así que consideramos que un pouco de contexto, de perspectiva e respeto polos grupos da oposición tamén estaría ben, non? Xa que esta segunda intervención foi tamén nun tono un pouco mitineiro, a min, no que a min respeta, só me respondeu a Povisa 061, direi que a respeto do 061, claro que un recorte na ambulancia de soporte vital avanzado da Mariña, hai un técnico, unha praza por cada quenda menos de técnico de emerxencias sanitarias na ambulancia, e na de Monforte no Salnés pois só hai un test, cando si no resto de ambulancias galegas hai dous. Eso pois parécenos que non é de recibo. Xa repetiremos en comisión as preguntas sobre a dotación orzamentaria da atención ao dano cerebral adquirido, fisioterapia, terapias temperás, protocolo de perda xestacional e morte perinatal, obesidade infantil. Por certo, en obesidade infantil hai que actuar coordinadamente tanto con educación como con política social. Pouco falou diso, igual que na estrategia de cronicidade hai un elemento fundamental que a necesidade de atender a súa idade non desexada. Houve acordos neste Parlamento para crear unha estrategia galega nese sentido, pero cómpre aumentar a coordinación entre a Consellería de Sanidade e Política Social, que é unha asignatura pendente, igual que cos servizos sociais comunitarios, nos que, por certo, a atención primaria ten un papel fundamental, e aí hai que aumentar a dotación de traballadores e traballadoras sociais nese sentido. Non é suficiente, as prazas en atención primaria que aumentan non son suficientes, e que dende logo non se pode vender unha aposta pola atención primaria cando o orzamento é menos que en 2009. Esta é a realidade, igual que en prevención, e como xa foi exposto aquí, é que se reduce precisamente naqueles ámbitos que preveñen enfermidades, preveñen tamén e reducen gasto sanitario, pero tamén son os ámbitos nos que menos fonte e oportunidade de negocio privado se dá dende a sanidade. Pero indo ao persoal, que é quen realmente sostén o sistema, non un persoal que nestes 10 anos de recortes e de crise, que non é suficiente, que está sobrecargado, foi quen sostivo ao sistema. Ese incremento é que responde fundamentalmente á suba do IPC, máis aos dereitos acadados de recoñecemento da categoría profesional, é que fundamentalmente se está aumentando no que é un dereito dos traballadores e traballadoras. Non nos venda que un gran aumento de persoal, igual que falar de exames das oposicións cando continuamente se foron adiando, ou a promesa de reducir a eventualidade o 5%, cando aínda o Consello de Contas lle sinalaba que aumentara nos últimos anos ata un 40% en atención especializada e 28% en primaria. E dende logo pois tamén que a maioría de profesionais rexeitan ese contrato de continuidade, que non vai ser máis que un parche. Logo, en canto a consolidación de prazas, é necesario seguilo facendo. Tamén venden vostedes moitas veces consolidación de prazas dicindo que aumentan prazas, como pasa pois no Hospital de Verín ou en Monforte. Tamén podería sinalarlle ás persoas da cociña do Chuo se vai manter o seu cadro de persoal ou non, porque xa dura bastante a súa situación de incertidume. En fin, que para nós, pois, en global, estes orzamentos non van resolver os problemas da sanidade galega, porque o primeiro que hai que facer é recoñecelos, non é si vostedes non recoñecen que hai unha conflictividade que persiste na sanidade e, sobre todo, na atención primaria, pois, malamente se poderán afrontar os seus problemas. Grazas, señora Vázquez Perao. Señora Prado. Grazas, presidenta. Efectivamente, valoran tan positivamente os galegos e galegas a sanidade do seu país que a mitade consideran que empeorou. Así, as contas sempre son así. Cando un valor